O Chantada Atlético completou un bo partido este sábado no Sangoñedo e gañoulle por 3-0 ao Arenas. Si ben os primeiros minutos non foron moi bons e os dous equipos estaban bastante estáticos, en canto Alex a media hora marcou primeiro para os chantadinos, estes fixéronse co mando do partido e desplegaron un fútbol vistoso con boas xogadas e xenerando ocasións. Na segunda metade, Bruno e Daniel sentenciarían o partido. Bueno, a primeira media hora pois non foi moi boa tanto por parte nosa como por parte do Arenas, hasta que demos logrado o primeiro gol. Despois, a partir de aí xa fixemos boas xogadas, boas combinacións e podemos ir ao descanso con 3-0. Despois, na segunda metade, pois seguimos co mesmo ritmo e demos conseguido pois o 3-0 definitivo. Bueno, os primeiros 20 minutos tamén facía algo de calor e así de repente non estamos acostumbrados e costounos un pouco. A raíz de que Alex logrou o primeiro gol, demos feito boas xogadas combinativas, a moral xa foi máis arriba e xa na segunda metade conseguimos os dous seguintes goles. O feito de que o encontro se disputara en plena feira do viño non afectou aos locais e os xogadores tiveron un bo rendemento. Bueno, o partido cadrou ben, que foi o sábado, a xente portouse ben, e grazas a Dios viñeron todos en boas condicións e dai o resultado de 3-0. A vindeira xornada teñen un partido complicado xa que xogan na casa do Antas. O Atlético está 11º con 28 puntos. Agora mesmo está fora do descenso, pero non pode despistarse e ten que seguir sumando para que a permanencia non peligre. Contra os equipos de abaixo, pois, temos que gañar para non ter complicacións. Este fin de semana, pois, temos un partido moi complicado, que imos a Antas, e, bueno, temos que intentar acadar como mínimo un punto, e se pode ser a vitoria, mellor. Agora non temos moito punto de margen e se queremos salvar a categoría, que de momento, bueno, pues estamos bastante ben, pero, bueno, temos que seguir así, non nos podemos despistar, porque se nos despistamos en calquer momento afundímonos e para salir do bache, pois é bastante complicado.